En tan só unha semana, o plan da Xunta para revender a prezo de custo máscaras a sectores productivos que teñen dificultades para acceder a ese material tería distribuído unhas 350.000 unidades entre pequenas e medianas empresas. Esta mañá, o vicepresidente da Xunta e o conselleiro de Economía e Industria mantiveron a xuntanza telemática con representantes de clústeres e asociacións de empresarios para detallar como será o sistema de distribución dese material. A Xunta de Galicia actuou dende o primeiro momento e lles ofreceu as mascarillas que eran da propia Xunta de Galicia, adquiridas pola propia Xunta de Galicia, e as puxo a súa disposición o precio de custe que nos supusera a Xunta de Galicia adquirilas. Deste xeito, xa se teñen repartido casi 350.000 que xa están nos diferentes destinos, xa están a disposición de moitos autónomos e pequenas e medianas empresas que xa as poden empezar a utilizar. Segundo detalla o vicepresidente do Executivo galego, xa está en marcha un próximo envío. O obxectivo é repartir 900.000 máscaras nos próximos 2 días. Chegaremos casi ás 900.000 mascarillas postas, a disposición de empresarios autónomos que non as tiñan ou tiñan moi difícil, cando menos, poder adquirilas por si mesmos e, ademais, as poden adquirir a un precio sensiblemente inferior ao que lle suporía se tuveran que facelo individualmente. Para a Rueda, con esta medida estáse dando resposta a unha tarefa fundamental nestes momentos nos que, ademais, o mercado aínda non está normalizado. A xente que se reincorporou ao traballo non podía facelo sen material de protección, por tanto, a Xunta de Galicia lle excede parte do material que temos sin descoidar en absoluto os servizos sanitarios e as residencias de terceira idade, que siguen sendo fundamentais, siguen sendo prioritario, pero tamén entendemos que os traballadores teñen que incorporarse aos seus postos de traballo con seguridade. A semana que ven, a estimación da Xunta é chegar aos 2 millóns de máscaras repartidas.